Que vai pasar hoxe, Iago? Non sei. Óscar, que vai pasar hoxe? Hoy vamos a ganar. La copita para casa. Campeones de Europa, ¿no? Hombre, Méndez. Jay Méndez. Yo con Coti aquí. DJ Méndez. Un poquito de energía. Bueno, metes un poquito de vídeo antes del partido. Vas a sentarnos. Familia con total naturalidade, vale? Vamos a facer unha roda, empezando por Johnny, e cada un, pois, decides o que sentides, unha anécdota da concentración, que supón para vos isto, que pensades hoxe no final, o que queirades, con total naturalidade, somos todos amigos, vale? Que foi unha pasada. Dar as gracias tamén por brindarme a oportunidade de estar aquí tamén. Eso, que solo para el agradecimiento a todos os que estamos aquí, porque foron 10 días a hostia, 10 ou 9 días ou non sei cantos máis, pero espectaculares. Non me esperaba estar aquí, para min foi unha gran sorpresa. Estou moi orgulloso de estar aquí con todos vós. Somos un grupo estupendo, me refiero. Hai confianza, hai risas, hai pasámoslo ben. Eso non atopas hoxe en día en todos os equipos, e, bueno, é unha das cousas, sobre todo, que non vou quedar con amigos, con moitos xa vos conocía, pero, bueno, o resto, así que, sobre todo, con primeiro, así que, gracias a todos. Sabes que me olvidado de vosotros, Bueno, tíos, qué tíos. Nada, estáis a punto de hacer historia, poner a Galicia por delante de cientos de regiones. Y os pido que disfrutéis do momento e sobre todo que pase que celebredes en familia e que disfrutéis do momento, vale? Venga, forza Galicia. para pasar a la historia del fútbol gallego. Así que, orgulloso de todos vosotros, cuerpo técnico, todos a una y el sábado a ganar. ¡Vamos! ¿Vale? Encara Iñaki en curto con Fabio. Jesús Varela de novo para Iñaki, pegadiña a banda Iñaki, o xogador do Arousa. Iñaki vai meter o pase para Félix, é fenomenal o control de Félix, pode vir o primeiro gol. Gol de Félix. Marca a selección galega no minuto 9 da primeira metade. Que gran xogada de Iñaki, o pase en profundidade, o desmarque de ruptura de Félix Rial e o dianteiro do Choco caneou o porteiro con ese control co peito e acaba de facer o primeiro tanto para Galicia. Selección galega 1, selección de Belgrado 0. Vai Alex Rey, ha subido o árbitro, vamos Alex, gol! Gol! Marcou Alex Rey, agardou que o porteiro se fora o chan. Puxo o segundo para a selección galega, cada vez máis preto de conseguir a primeira Copa das Rexións da súa historia. Galicia 2, Belgrado 0. O tempo de traballo diante de Belgrado. Que ben V, Óscar Lorenzo, o centro de Óscar, vamos Iñaki, o remate de Iñaki, gol de Iñaki. O terceiro chegou para Galicia, agora si acertou Iñaki no 74. Galicia 3, Belgrado 1. Partidazo non, partidazos de Cotilla. Sí. Atrás para Copa, reivindicándose despois dun descenso co seu equipo. Alex V, Copa, aquí chega o final do partido. Campeón da Copa das Rexións de 2023, a selección de Galicia.
Escoitan ben, señoras e señores, o mellor equipo afeccionado de toda Europa, témolo en Galicia, gañoulle a final a selección de Belgrado, que ademais vai a ser o que reciba o trofeo. Este aquí máis coa que imos a rematar. Galicia 2023, campións da Copa das Rexións da UEFA, o mellor equipo de fútbol afeccionado de toda Europa. Parabéns para todo o fútbol galego.